Boiro afondou nos beneficios do adestramento de forza para prevenir enfermidades, charla enmarcada no programa Mulleres Saúde. O Centro Social de Boiro acolleu o pasado venres unha conferencia marcada no programa Mulleres Saúde, impulsado polo Concello, na que se afondou nos beneficios do adestramento de forza para prevenir enfermidades. Estivo impartida polo técnico do Servizo de Estilos de Vida Saudables da Consellería de Sanidade, Orlando Blanco. Aparcar un pouquinho a mente e deixarte broto o corazón. A mente fainos creer que é a que manda, que é a que existe. E o outro está soterrado. Entón, hai que abrir a porta ao sótano a que brote o corazón. Eso fala da aceptación, de confiar na vida, o que veña. Pois esa é outra cuestión moi interesante para aliviar o sofrimento. Soltar as cousas do pasado, vivir no presente e confiar no que ven. A vida sempre nos dá o mellor para nós. Algo do que afirmou se pode aprender cara ao futuro. Todo que nos leva a da vida, foran obstáculos, foran situacións complicadas, foran mordidas, foran cousas incómodas, foi para algo, para enseñarnos, para chegar aquí. Entonces, gracias. Enhorabuá por ter esa visión. Aceptar a vida, confiar. E apuntou que na actualidade hai moitas preocupacións e se está a vivir en base a certas ideas predeterminadas. E dar un paso atrás e dicir, estuve comportando en base a programas. E que máis hai destes programas? A sabiduría do corazón. A sabiduría da alma. Esta charla pechou o programa Mulleres Saúde do Concello de Boiro, que contou tamén coa conferencia na que se afondou na alimentación antiinflamatoria.